Imos agora cos zócalos para microprocesador. Xa falamos o que é un microprocesador, ou procesador, ou micro, vale? Falábamos que, sen meternos, pasamos moi por encima, pero decíamos que era o cerebro do PC. Bueno, cando falábamos do modelo de von Neumann, falábamos da unidade de control, da ALU, tal, bueno, podemos dicir que o microprocesador, inda que, bueno, iso é un esquema, é un deseño, algo teórico, e despois existe a implementación, bueno, xa pasaron moitos anos, pero podemos facer esa especie de comparación, ¿no? Bueno, eso, de comparación. Entón, a placa base necesita aloxar este componente, non? Para eso se utilizan os zócalos do microprocesador. Se acudimos, como sempre, a exemplos de placas base, vemos que, bueno, pois, temos, neste caso, bueno, collemos un exemplo peculiar, porque o normal é que non veña, que non sexa así, pero se collemos, por exemplo, imos a unha placa moderna, non? Vemos aquí iría aloxado o procesador. Vemos que, ahora veremos os diferentes pasanos por riba, porque xa veredes que ao longo da historia houbo infinidade de tipos de slots ou de zócalos para procesador, pero por regra xeral soen ter unha palanquiña que libera un sistema para despois posicionar o procesador e deixalo ben anclado, non? Dicíavos que a placa que escolleramos nun principio non é moi bo exemplo porque fixadevos que aquí o slot é como se fose unha ranura de expansión ou como se fose un slot de memoria. Se confunde, non? Por que? Isto é debido porque houve unha etapa na que os procesadores eran deste estilo, vale? Se pinchaban verticalmente en vez de, pois, por exemplo, se collemos un procesador de última xeración, vemos que estos son cuadrados, o que fan se poñen horizontalmente, mentres que estos se poñen verticalmente, vale? Aquí vemos en vertical, e a maioría de zócalos ou slots, pois vedes que son en horizontal, vale? Tedes aquí un pouco de historia, vale? Dende máis ou menos os, non quero dicir os comezos, pero bueno, dende fai bastante tempo, podedes ver un pouco por riba a morfoloxía, vale? E un pouco, pois, bueno, como foron cambiando. Aquí houve unha etapa na que, como vos digo, se decidiu pinchar os procesadores en vez de dispoñelos, en vez de pousalos, e durou pouco, vale? Durou pouco, pero de feito a día de hoxe seguimos con esta metodoloxía, vale? Con esta forma de dispor os procesadores. Podedes ver os máis famosos, pois o LGA 155, vale? O 771, é dicir, hai un montón, obviamente non hai que saber os nomes, o que sí que tes que ter claro é que cando vayas a mercar unha placa ou cando estás en disposición de traballar con unha placa base, tes que ser consciente de que con que procesadores podes traballar, porque non todos os procesadores, obviamente, valen para todas as placas, nin viceversa, vale? Entón, tendo en conta o procesador que temos, poderá ir nunha placa ou non, xa non só porque soporte, pois imaginade que teño bueno, este mal exemplo, pero se teño un Pentium 4 ou un i5, teño que mirar o socket, vale? É certo, para ver se esa placa o soporta, pero tamén teño que mirar ata onde soporta esa placa, porque pode ser que o procesador sexa tan novo que, pois, por frecuencia, por megahercios, non o soporte, non? Entón, teremos que mirar no manual da placa base ata onde podemos chegar as especificacións máximas que podemos ter nos procesadores. En principio, dos zócalos dos procesadores non imos falar máis. Vale, botade un vistazo, porque, bueno, é ben curioso. E bueno, nada máis.